aquí chegaban os judíos, aquí, nas mercancías. Baixábanse, esas xa viñan coa dirección de Lola. Pasaban por aí, e iban salir á cantina, por detrás, e entonces ela guardábamos aí, e depois á noite, cando cerraba, íbanse por aquí, por a vía, e pasaban o puente lá, vai un puente de ferro, e depois subían ao pueblo, e levábamos para a casa. Entonces avisaban o Calavera, que tiña un coche de alquiler, e levaba dous a Portugal, pero por aquí, por a carretera, por esta carretera. Aquí chegaban os judíos e viñan directamente xa á cantina, ali á cantina. O sea, que era o quiosco. Era o quiosco. O quiosco que regentaba Lola. Había un zulo aí, Sí, sí, e puñense aí sentados. E depois á noite, collían e íbanse por aquí, e pasaban o puente lá e íbanse para a casa. E íbanse para casa. Salían do zulo e íbanse para casa. Eso, iban por aquí, por aí adiante. Moi ben. Aquí. Xa choveu. Xa choveu. Sí. Ás 4 da mañán, fomos a lá á plaza a buscarlo. Ele deu, porque ele dixo, hai un home que quere a Portugal, entón quere que o levemos nós. Entón levamos dous, entón levámonos por a vía adiante, entón ao chegar á Frieira, collemos, e fomos por un camiño máis, o que é ali, e fomos ao río. O río estreitaba así, e había unha corriente. Entón ali, o xudío que levei eu, quitou a roupa, e eu puxinha na cabeza, atelle na cabeza, e dixen, bueno, agora que pasa para lá. Pasou por outro lado, e se subió por una peña que había allí, e se foi arriba al pueblo. Que xa entraba en Portugal. Sí, se estaba en Portugal. Estaba en Portugal. De aí pasou para lá e listo. De aí acabou a historia. E aí acabou a historia.